O CITEC da Universidade da Coruña acaba de ser recoñecido pola Xunta de Galicia como centro de investigación colaborativo dentro do seu programa de acreditación de excelencia. Ter alcanzado este recoñecemento é froito da calidade do traballo e do compromiso do persoal investigador, técnico e de xestión adscrito ao centro. Máis de 170 proxectos e contratos con empresas nos últimos 4 anos avalan a nosa traxectoria. Desde hoxe mesmo seguimos traballando, aínda con máis ilusión, para facer un CITEC mellor, impulsando a investigación, a innovación e a transferencia no eido da enxeñería civil e a edificación sostibles, sempre ao servizo da sociedade.